Bienvenidos a Enco Televisión, la televisión online de la Escuela de Música de Ortigueira. Benvidos unha semana máis á Batuta, o programa de difusión cultural da Escola de Música de Ortigueira, guiado por Carlos Diegue. Comezamos. Benvidos a este novo programa de Enco Televisión, que está dedicado a coñecer un poquinho máis sobre a historia musical do noso municipio. E nesta ocasión imos a facer unha presentación online dun fantástico libro escrito por don Xavier Garrote, donde fai conta da historia da saga dos Garrote, da música e dos músicos que houbo durante moito tempo, desde o século XIX ata mediados do século XX, pois na banda e nos distintos grupos que se formaron a través da banda Garrote. Para elo, acompáñanos hoxe o seu autor, do Xavier Garrote, a quen lle damos a benvida, e tamén o editor e investigador, don Javier Jurado. A ambos, benvidos. Boa tarde. Bueno, imos comenzar logo por saber un pouquiño máis sobre a historia da banda de Garrote, a banda Garrote, sobre a historia dos músicos de Ortigueira. Entón, Xavier, como xorde a idea? Como te xorde esta idea de escribir e quedar plasmado nun libro pois esta historia? Bueno, o certo é que nunca foi un proxecto que estivese nos meus obxectivos, non? Porque son unha persona que lle costa moitísimo escribir. Pero, bueno, xa partía de unha base que tiña recollida moita información, que me facilitaran meus pais, e, sobre todo, tamén tiña xa traballado moito no arquivo musical, e aí tiña moita información e, sobre todo, se creou moita curiosidade pola miña parte, non? Digamos que a decisión xurde a partir da obriga de contribuir un pouco ca nosa memoria musical e, sobre todo, tamén o agradecamento pois a eses máis de 60 músicos e familiares entre os dous que deron sentido a este traballo, vamos. E para Dos Acordes, que é a editorial, unha editorial moi importante que hai aquí en Galicia, Javier Jurado, que significa para Dos Acordes editar un libro destas características? Bueno, a verdade é que foi un reto en inicio porque é un libro moi complicado, ten unha enorme cantidade de documentación gráfica, fotografías antigas que hubo que tratar para mellorar no posible, porque a definición das cámaras da época evidentemente a que é, entón o tratamento do deseño gráfico houbo que cuidalo moitísimo, entón pois xa é parte do equipo que Ana, responsable do deseño, a que levou o tema adiante, logo tivemos que facer unha edición do texto, como ben comentou o autor, a revisión e edición do texto musicolóxico é de Daniel San Martín, un dos nosos musicólogos, e claro, todo este traballo inmenso que supón un libro destas características, pois compensa o valor humano, non somente polo coñecemento que tiña de Xavier, que xa coincidimos ás veces, senón tamén por lo fermoso que é recuperar a memoria histórica dun pobo, e máis de Ortigueira, que para min persoalmente ten unha implicación na miña vida moi determinante. Bueno, de feito, agora mesmo Dos Acordes está traballando nun libro parecido, máis pequerrecho, eso sí, máis andar por casa, porque o traballo de Xavier é enorme, pero estamos traballando nun tema tamén alrededor da música mondariz, que tamén verá pronto a luz.
Pois imos a profundizar entón sobre a familia Garrote. Xavier, cal son os orixes da vosa familia a nivel musical? É difícil de precisar. Sabemos que o pai do meu bisavó, o meu tataravó, tocaba o violín, non? E que lo ensinou a seu fillo, o meu bisavó José María. O José María, en 1806, vai ao servicio militar en Ferrol e é alumno de Eduardo de Arana e Fernández. Cando regresa, funda unha pequena agrupación musical en San Román de Montoxo, en Cedeira, con seu pai, os irmáns e algúns veciños. Pero xa en 1866 o atopamos en Canaván de Baixo, que é en Landoi, onde crea a banda de Landoi dando inicio á saga Garrote no concello de Ortigueira. Nesa época, pois, xurde tamén a banda de Presas, no? Ali en San Adrián, a banda de Ortigueira. Cal é a máis antiga, máis ou menos, cronolóxicamente? É medio complicado. Sabemos que por un documento de contas da cofraría do Carme de Florentino Castiñeiras tocaba o baixo en 1866 e por ese decenio, máis menos, funda a banda de Ortigueira, que logo vai dirixir Vicente Gómez, o Xurro. Nese mesmo decenio, sobre 1868, Manuel Fernández e Presa, en San Adrián de Veiga, a banda da Presa, que logo pois, dirixirá Vicente Rebollar. Así que podemos máis ou menos concluir que ese decenio, 1860-1870, xurde na bisbarra de xeito independente as bandas de Ortigueira, Presa Rebollar e Landoi. Antes de chamarse Banda Garrote, entón os orixes, non? Era Banda de Landoi, chamouse incluso Banda de Landoi cando a Banda Garrote ensaiaba en Mera, non? Pero en que ano máis ou menos se empezou a chamar Banda Garrote? Sí, efectivamente, a primeira denominación é Banda de Landoi, o testigua, pois, vamos a ver, sempre a denominación foi Banda de Garrote porque era a denominación que se utilizaba pois, na prensa, porque daquela época normalmente se asignaba a banda ao director, entonces claro, se poñía a banda de Garrote porque dirixía Garrote, pero bueno, realmente no selo que se poñía nas partituras, pois aparece a banda de Landoi, incluso partituras enviadas por músicos para a banda, pois certifican eso que a nosa querida banda de Landoi. E o cambio de denominación, pois, con toda seguridade, cando meu pai colle a dirección da banda en 1931, pois tamén o atestiguan os documentos que se fixeron para formalizar os contratos e xa aparece aí o ano 1993, non? Con uns puntiños para asignar o ano exacto da firma do contrato. Podemos datar en 1930-31, cando colle meu pai a dirección da banda. É entón unha familia dunha saga de directores, non? Que, bueno, pasaron moitos familiares, non? Pola dirección da banda. Nómbranos así tamén un pouquiño para coñecer cronolóxicamente dos teus antepasados, pois quenes foron directores das bandas. Non foron moitos, foi unha sucesión cronolóxica de pais a fillos. Se empezamos con José María Garrote, que foi o iniciador da saga, pois lle sucede en 1900 seu fillo Manuel, o do avó, e a este lle sucede Andrés en 1931. Bueno, xa na final etapa, nos anos 50, encárgase da dirección por un período breve José Gómez Durán, o Forte, que cando funda xa a Orquesta Os Titanes, pois desaparece definitivamente, non a banda Garrote desaparece definitivamente a principios de 1960. Coñecemos un pouquiño, non, sobre os Garrote, non? Sabemos de moitos músicos que se formaron nesta banda ou bueno, outras bandas que xurdiron da banda Garrote, pero quenes foron os mestres destes directores das bandas? Quenes foron os seus profesores? Sí, como xa comentei, o meu bisavó foi discípulo de Arana. O meu bisavó pois, xa tiña unha formación máis sólida, xa que recibeu o ensino de Francisco Guillermo Olivadeus, un músico excepcional de músico militar en Ferrol, de Benito Vilumbrades Paredes, con quen tiña unha gran amistade, non? Que foi clarinete na banda de Infantería de Marina, fixo tamén ás veces de director da mesma, e tamén foi o primeiro director da banda Roll.
E logo estudiou clarinete con Mariano San Miguel. Sabemos que estudiou clarinete con Mariano San Miguel por información de meu pai, pero ainda me falta por determinar en que data realmente foi discípulo de Mariano, non? E logo, meu pai Andrés, xa ti lleva tamén unha formación todavía máis sólida que o seu pai, foi discípulo de Félix Rodríguez Alonso, que foi un excelente músico militar de infantería en Ferrol, procede de Palencia, mantén toda a súa carreira profesional en Ferrol, un gran pianista, profesor de Ana María Bello, por exemplo, de Natalia Lamas, e logo tamén estudia armonía e composición con Gregorio Baudó, outro monstro da música en Galicia, non? Imos ver agora en pantalla pois un documento curioso, non? Un documento que para min é moi curioso, porque trátase dunha carta do ano 52 na que o alcalde da Coruña, don Alfonso Molina, felicita a banda e a Andrés Garrote pois por outros motivos que non son precisamente os musicais, non? Senón, pois fala da disciplina, do aseo e da presentación de colectividade que digamos que asombrou na cidade da Coruña, non? E tendo en conta que tamén a cidade da Coruña pois, é unha cidade culturalmente con tradición e tamén que conta cunha banda profesional, non? Pero é moi curioso esta carta que dá mostras, non, de que da labor non só educativa que se facía nas bandas con estes profesores, con estes directores, no teu caso, da saga Garrote, non? Entón, contanos un pouquiño que destacarías desa faceta humanística, humana, educativa, pero non no plan, digamos, musical, non? No plan, pois, social, non? Que destacarías da formación que se deu neses anos? Bueno, meu avó, fundamentalmente o seu irmán Francisco, o tío Paco, como coñecíamos todos, non? Pois non solamente foron excelentes formadores musicales, non? Senón que se esforzaron en incorporar aos coñecementos musicales a disciplina de grupo, non? O saber estar, o comportarse socialmente a hora de xantar, no cuidado uniforme, na responsabilidade como membros dun grupo que representaban a un pobo. Esa pegada quedou marcada indeleblemente na imaxe dos músicos do Ortigueira. Eu unha preguntiña para Javier Jurado. Mira, o maestro Groba sempre dice que, bueno, falando nesta época, non? Que as bandas foron os conservatorios de Galicia, non? Falando así dun contexto galego, como era a formación musical nesta época na que engloba o libro? Bueno, habería que distinguir o contexto do que é a banda de música militar do que é a banda de música civil. Evidentemente, a música militar sempre tivo moitísima máis capacidade de instrumentación orgánico e moitísimo maior. Por exemplo, citando a Baudot mesmo, non? Con todo o orgánico da familia dos fliscornos, os sasos, entón, claro, non é comparable a unha banda civil. Bueno, ao final do século XIX, a tendencia, digamos, de influencia xermánica tende progresivamente a unha influencia máis francesa, con unha preponderancia do vento mateira, que notase na formación habitual, tendo, pois, unha, dúas, como moito, flautas, raramente o oboe, mesmo nos anos 30 pode ser un 50% como moitísimo a presencia do oboe nas formacións, clarinete o que o requinto, principal, primeiro, segundo, terceiro, evidentemente, a corda de saso, dous altos, un tenor, dous, depende da formación, o barítono é moi posterior, a extensión do saso barítono sería máis ben cara aos 50, logo teríamos no metal cornetíns, non trompetas, obviamente, fliscornos, un bombardino ou dous, se é dous, o segundo que faría sería doblar a tuba, que habitualmente aparece como baixo, tres trombóns, tamén raramente trompas, e si están evidentemente na antiga afinación en mi bemol. Percusión, quizáis esa o que máis se nota a diferencia coas agrupacións actuais, que sería simplemente caixa, aparece como redobrante en moitas ocasións, bombo e pratos, nada máis. Logo aparece ya timbal moi puntualmente nalgúna peza. Pero, bueno, tamén é interesante, por exemplo, facer a comparación do que é unha música orquestrada que logo sexa pasada a banda, por exemplo, a Lenda de Montelongo, de Bernardo del Río, que é unha peza mesmo hoxe en día moi habitual no repertorio das agrupacións. No original orquestral, porque a peza ten 6 números, pero é unha peza, é unha zarzuela co argumento, cantantes e demais.
do que se extraiu unha suite para banda do mesmo compositor de Bernardo del Río. Entón, mesmo a comparación entre a versión orquestral e a versión para banda amosa ese tipo de diferencia na conformación da percusión, por exemplo. Na original aparecen timbais e logo na de banda, por exemplo, non. O orgánico é moito menor, independentemente de que non aparezan instrumentos de corda, como é obvio na banda nese momento. Posteriormente, si é certo que aparecen unha adecuación de efectivos, o fagot pode dobrar o bombardino primeiro, aparecen nos arquivos a particela do bombardino primeiro tachada e por riba escrito fagot, por exemplo, entón xa aparecen outros instrumentos con posterioridade. Vimos falar logo tamén dos músicos, porque o libro tamén se chama Música e Músicos. Creo que don Xavier Garrote falou con moitísimos músicos e familiares, non? Contanos un pouquiño como se foi ese traballo de campo, de investigación de campo. Sí, foi moi interesante, non? Porque aportaron todo, pois para empezar foi unha das razóns que me levaron a publicar o libro, non? Hai moitas vivencias e anécdotas que nos fan lembrar a vida pois, da época que foi nada fácil, non? O que si descubrín é a enorme formación que atesoraban, non? Pois, cando marchaban a mili, prácticamente todos entraban directamente nas respectivas bandas militares. Cando marcharon a emigración, pronto os vemos formando parte das bandas militares ou de bandas municipales. Mira, por poñer dos ou dos exemplos, temos a Roberto Castro, que toca na banda municipal de Valencia de Venezuela cando marcha para lá, José Antonio Díaz, máis coñecido como Pepe de Merenciana, entra como clarinete principal na banda de Baruta en Caracas, logo pasa a banda da Garda Nacional e finalmente remata na Orquestra de Televisión. Carlos Garrote vai para Suiza e entra na banda municipal da Sirene. Ricardo Insua, cando marcha para Cuba, vai como músico para a banda do Estado Maior da República de Cuba e logo funda na Habana con Daniel Rebollar, outro gran músico, a banda La Ortegana. Luis Sena, o clarinete da banda municipal de Miranda en Venezuela, e cando se crea a banda de policía entra como clarinete principal. É dicir, estos e outros moitos exemplos nos demostra o altísimo nivel de preparación que tiñen estes músicos, non? Pois a verdade que sí, que ganaron moitas prazas. Supoño que ao contar con tantos bons músicos, non, na banda, pois que a banda gañaría concursos, non? Sei que participou pois nalgún concurso. Entón, contanos un pouquiño que premios seguro que acadou a banda, non? E tamén como se desenvolvían eses concursos nesa época. Sí, bueno, creo que participaron únicamente en 3 concursos, meu pai, vamos. En 1933, recién collida a dirección da banda, participa no certamen de Foro, outras 3 bandas, a de C, que dirixía Rebollar, a de Viveiro, que a dirixía Virginio Cambeses, e a de Lantaño, de Caldas de Reis, que a dirixía Fiuza, non? Nese concurso en Ferrol consigue o segundo posto. No ano 46, no concurso de Ortigueira, onde participan as 3 bandas locais, Rebollar, Lira e Garrote, acada o primeiro posto. En setembro dese mesmo ano, participa no de Mondoñedo, conseguindo, como xa o fixera tamén Rebollar no ano 44, o segundo posto. Bueno, os concursos eran prácticamente como os concursos actuais, non? Se primaba moito a interpretación das obras, pero en concreto no concurso de Mondoñedo era un concurso así como moi especial, porque a peza obrigada era a primeira vista, é dicir, chegaba ao directorio dos músicos 5 minutos antes da interpretación, o que tamén demostra o altísimo nivel que tiñan estes músicos non solamente dunha lectura inmediata e a súa interpretación, sino axeitarse ao conxunto para a interpretación. Pois a verdade que sí, a verdade que é todo un privilexio contar cunha banda tan premiada. E tamén os directores acadaron premios, bueno, máis que premios, recoñecementos, non? Creo que o tío Paco, no 42, a medalla ao traballo outorgada polo Ministerio. E despois, pois, o abuelo Manuel e o tío Paco, pois, fillos predilectos de Ortigueira. Entón, unha pregunta que che iba a facer, que tiña moitas ganas de facercha,
Tú consideras que a todos estes directores, a toda a saga de directores, non só da túa familia, senón tamén Rebollar e os que formaron parte das outras bandas, crees que bueno, que se recoñeceu socialmente pois todo a labor que fixeron no pobo? Bueno, en relación co tío Paco e con Manuel, eu entendo que sí. Pero xa non solamente por ese recoñecemento oficial, non que é importante, pero moito máis, e sobre todo o pulsei agora cando entrevistaba aos músicos, ese recoñecemento, ese bon facer que tuveron durante tantos anos entregándose ao ensino. Me decía o fillo dun músico de San Claudio, decía que Caldo Rego era como Mondoñedo. Caldo Rego era onde vivía o tío Paco, non? E eu non lle entendía que quería decir que Caldo Rego se prestaba Mondoñedo. Non? Sí, Mondoñedo facendo músicos, perdón, Mondoñedo facendo curas e Caldo Rego facendo músicos. É dicir que durante 50 anos a cantidad de músicos que pasaron polas mans do tío Paco, de Manuel, que eran a fonte de que aportaba músicos á banda cando entraba en algunha crisis, que marchaban unhos ou que por emigración, que se marchaban a outras bandas, se completaban con eses alumnos que eles tiñan en Caldo Rego e en Mea, non? Entón, o recoñecemento sí está aí. Todo o mundo entende e creo que quedou esa pegada indeleble non na cultura musical de Ortigueira. Con respecto a outros directores, bueno, Rebollar tamén foi recoñecido co premio de fillo electo de Ortigueira, ainda que Rebollar, por unha serie de circunstancias, eu supoño que circunstancias políticas, porque o pobre Rebollar sofreu bastante represión, entonces renuncia moi elegantemente, por certo, sempre se lle criticou a súa renuncia, pero el renuncia moi elegantemente a esa distinción, pero vamos, tamén tuvo ese recoñecemento. Coñecemos en Ortigueira a banda Garrote, non? E todos os músicos, pero quizáis non coñecemos o arquivo e a importancia que ten o arquivo. Entón, quería preguntar a Javier Jurado, que o conoce moi ben por toda a investigación que seguro que nos vai comentar agora, que supón para a musicoloxía galega, non? Pois o arquivo Garrote, a súa conservación e todo o que se encontra aí, que a veces é inédito e aparecen cousas moi interesantes, non? Así foi. Bueno, a importancia do arquivo queda ampliamente demostrada coa presencia de autores únicos na música galega, como Revirano Soutullo, Gregorio Baudot e Xino Cambeses. Cito estes tres porque son autores que publicamos música para banda deles en 2 acordes, Felipe Paz Carvajal e moitísimos máis. Aparte que non solamente recolle música para banda, hai música pianística, hai unha música moi variada. E, de feito, varios investigadores traballaron no arquivo, que hai que agradecer a Xavier a súa disponibilidade, para rematar investigacións directamente, pois hai que nomear por exemplo, a Alejo Amoedo, que participa nun capítulo do libro, precisamente, invitado por Xavier, sobre a presencia da música de Revirano Soutullo no arquivo Garrote, que ademais axudou a completar parte da súa tese de doutoramento xa leída e defendida na Universidade Politécnica de Valencia alrededor da música pianística de Revirano Soutullo. Entón, foi determinante, por exemplo, é un exemplo de tantos para este investigador, o que é mergullarse no arquivo e poder ter acceso a obras que, en principio, pensaba que estaban perdidas realmente. E, ademais disto, hai que ter en conta que hai moitísimas máis, non somente o arquivo Garrote, que é inmenso e maravilloso, e hai moito que investigar todavía nel, pero tamén hai outros moitos arquivos en Galicia ligados ás bandas de música e, por suposto, a particulares, que, en fin, a verdade é que está todo espallado e non sabemos o que hai ou que pode haber, seguramente moitísimo máis do que pensamos. Sería fermoso ter un proxecto, digamos, institucional que velara pola recuperación de todo este patrimonio que de verdade é de todos os galegos. Xunto co arquivo tamén aparece algo que Xavier lle chama os cuadernos do avó. Eu quería contar unha pequena anécdota, pois vai un pouco relacionada pois, coa situación actual da COVID-19. Entón, pois digamos que en marzo do ano pasado, a comezos desta pandemia, pois un grupo de musicólogos, xunto coa Asociación Nacional de Directores de Banda de España,
pois puxeronse en contacto para averiguar que xa falou falou nun contexto de fai casi un ano, cando non tiñemos pois información sobre a contaminación por aerosoles e todo isto. Entonces, queríase saber nese comenzo da pandemia como lle afectaría isto ás bandas, non? Entón, este grupo de musicólogos empezan a investigar pois na Banda Municipal de Madrid, porque hai datos, a banda profesional, sabíase que, bueno, a pandemia empeza despois das festas de San Isidro, todo o mundo estaba feliz tocando e cantando la canción del olvido, ese soldado de Nápoles, bueno, toda a historia esta que houbo. Pero non había moita escrito, non había en toda España pois de bandas non profesionales, digamos, pois datos históricos. Entón, moi sorprendentemente, no arquivo da banda Garrote, pero neses cadernos, reflexanse pois as actuacións que tiña a banda. Entón, eu tiño aquí apuntado que no ano 18, no ano 18, en plena gripe española, a banda Garrote actuou 172 veces. Entón, relacionando un tema con outro, Xavier, queríache preguntar, contanos un pouco sobre os cadernos da avó e sobre tantas actuacións que tiña a banda, incluso cando había a gripe española. Fálanos un poquinho sobre eso. Bueno, sí, é verdad que os cadernos do avó, como lle chamo, son pois, a historia viva da banda, non? Son os cadernos que reflexan entre 1909 e 1919, falta o ano 1914, creo que porque o avó non o reflexou, porque non falta ningunha folla na libreta, en eses cadernos Manuel, que era unha persona moi meticulosa, reflexa as datas das festas, os músicos, o que tocaban, o que cobraban, como se repartían os cartos, é dicir, en que viaxaban, canto costaba, é dicir, é revivir outra vez esa experiencia bandística en as actuacións que tiñan pois, en bodas, en bautizos, nos soterramentos, por exemplo, xa que falas da pandemia actual, na pandemia do 18, a banda na contorna de Landoi participa en 5 enterros de párvulos. E hai que pensar que non solamente a banda de Landoi participa en esos enterros, sino que tamén estaban as outras bandas que, por outro lado, que collían outras contornas, tamén participan. Que había unha mortandad tamén importante. Pero, a pesar deso, non deixaron de actuar. E, como ben decías tú, hai máis de 170 actuacións en ese ano, non? Si no estudio que fixen sobre as actuacións durante ese período, pois sale a unha actuación cada 2,8 días. É espectacular para pensar nos momentos actuais. Eso sería como a París de noite ou a Panorama da nosa época, non? 1102 actuacións tes escritas no libro. Eso é unha locura, unha locura. É unha locura. 1102 actuacións en ese período, sí. É unha locura, sí. Javier Jurado, a nivel musicolóxico, etnográfico, tes coñecemento de algúns cadernos que existan en Galicia sobre que, bueno, que recollan datos deste tipo? Bueno, os cadernos do avó, como les chama Xavier, constitúen un conxunto documental dunha extraordinaria riqueza para o investigador, xa que non sempre resulta fácil ter acceso a unha única fonte en a que se relacione tan detalladamente as actividades dunha agrupación musical, o orçamento, as características, anécdotas mesmo que acontezan no ámbito. E, por tanto, realmente unha ventaxe para o investigador. Pero é certo que hai, sobre todo cando agrupacións están moi ligadas a unha sociedade, por exemplo, non falo somente de bandas, sino, por exemplo, de orfeóns, que tiveran un registro de entradas, tanto o tema económico como de actuacións, pero son contadas realmente. No entorno civil, haberé que dicir que é contadísimo o número de agrupacións, sexan bandísticas ou de outro tipo, que recollan tan detalladamente toda a historia da banda. Eso realmente para o investigador é fabuloso, porque non ten que andar dun arquivo a outro buscando un libro, buscando outras actas que están espalladas en distintos lugares, etcétera, que é un traballo que habitualmente temos que facer, e ás veces o primeiro é localizar onde está. Neste caso está todo localizado e iso favorece unha investigación perfectamente detallada.
Imos falar entonces un pouquiño sobre a música, que eran as pezas que tocaban nesta época. Entón, Xavier, as bandas tocaban música galega, lóxicamente, pois todo tipo de música popular, pero tamén tocaban composicións propias ou adicadas á ortigueira. Entón, podías nos destacar algunha composición pois, ou do teu pai ou de algún familiar? No arquivo consérvanse poucas obras compostas, non? Hai que pensar que o arquivo, que ainda que ten pois, 7.000 partituras, pois perdéronse bastantes desapareceron por diferentes circunstancias e que probablemente aí esteñan algunhas das máis interpretadas polas bandas, non? E polo que decía que Manuel, por exemplo, o meu avó, temos recollido aquí no arquivo un vals, unha mazurca, a danza aristócratas da Edad Media, que é unha comparsa do Entroido que lle puxo letra Armada Teijeiro, e as adaptacións de outros compositores. Meu pai Andrés tivo unha fase moi breve como compositor entre 1928 e 1934, non? Podemos salientar, por exemplo, Elás, que lle dedica ao seu irmán Antonio, Sarita, a unha sobrinha que tamén foi adaptada para rondalla, o Vals de Cornetín e Sombrerito, o Paso Doble, Noiteiros da Penela, composta para ser interpretada nas festas da Penela en Ortigueira, a Rapsodia Festa de San Cristóbal de Ferreira, dedicada ao povo de San Cristóbal de Ferreira, etc. Aí, de meu pai, sí que conservamos algunhas máis. Sí. Faslasme, dame un pouco a risa porque das un dato que tú estás tan moi acostumbrado, non? Dices, hai 7.000 obras, nunha época que non había fotocopias, sabes? Tú telo moi asimilado, Bueno, 7.000 claro, obras, sí. e perdéronse, dices. Claro. Dios mío, cantas bandas hai que Claro, non sí, teñen sí. ni mil. Falando, hoxe en día, as fotocopias que hai todo en PDF, non? Están falando dunha época que non había. E falando de todo isto, eu sei que moita xente pois encantaba os desfiles da banda Garrote, porque houve unha época que traía repertorio norteamericano. O repertorio que tocaba a banda da Marina de Estados Unidos con obras de John Philip Sousa, pois foi a primeira banda, incluso antes que bandas profesionais, en sonar estes temas en Galicia. Non, contanos como chega ese repertorio donde, xa digo, nunha época que non había fotocopias, que non había internet, como chegou desde Estados Unidos todo ese material? Claro, pois eso é a través da emigración, non? Os músicos emigrados, pois que destacaríamos a Río Garrote, un parente próximo da familia, que marcha fora para América, era músico el, e envía partituras, pero fundamentalmente o seu cuñado Moisés Escobero, non? Moisés Escobero marcha para Cuba e o que lle envía prácticamente todas as pezas militares de Sousa, non? Sempre Fidelis, el Capitán, Barra de Estrellas, Washington Post, e claro, aquelas obras descoñecidas, con aquela marcialidade que era espectacular, efectivamente, pero a origen está aí, nos emigrados que mandaban as partituras en lembranza daquelas vivencias que tiveran na banda, claro. Que ben, así dá gusto, que se traigan o repertorio moi ben. E despois tamén, que tipos de bailes se solía facer? Estamos falando nunha época na que ainda non... había orquestas, pero non era o modelo actual de hoxe. Que facía a banda nas festas? Que tocaba de baile? Pois mira, curiosamente, bueno, claro, participaban nas festas dos povos, pero tamén en bailes. Os cadernos do avó son os que nos descubren que tipos de bailes non participaban. Podemos destacar, por exemplo, o baile da tranca, que nin coñecía con esa denominación, que é un baile de entroido, pero para as clases menos pudientes, non? Mas parece como, nas hemerotecas aparece como o baile da tranca como unha denominación un tanto despectiva, non? Para diferenciar un pouco daqueles bailes de entroido das clases máis pudientes, non? Logo había outro que participaban a menudo, que era o baile do Pite, que me contaban que consistía en que durante o descanso do baile as parellas sentábanse para facer as súas consumicións, pero se quedaba unha rapaza sola, sin parella, era inmediatamente invitada. Non se podía permitir que unha rapaza estuvese sola por ali, que era invitada a calquera das mesas, non? Logo tamén o baile das flores, que era un baile típico de primavera, onde se celebraban en locales profusamente adornados polas rapazas do lugar, a festa da árbore, que era unha festa onde os mestres e as mestras levaban os seus alumnos a facer plantacións
de árbores e a banda amenizaba o acto. E logo tamén había outra que era moi curiosa, que era a banda, o baile da competencia, que consistía máis ou menos en que actuaban dúas bandas e que aquela que mellor facía disfrutar aos bailaríns, estes propoñían a comisión que fose a contratada para a festa do día seguinte ou para festas posteriores, o cal obrigaba a que as dúas bandas fuese en plena tensión, facendo o mellor do seu repertorio, non? Xa, xa. Esa tradición ainda se conserva en Portugal, entón sí que é moi curiosa, non? Que toda a franxa atlántica pois tivera unha tradición que, por desgracia, pois perdeuse. Imos falar un pouquiño de economía, que está tan actual sempre en cada época a economía. Digamos que eu sempre digo, non? Que Ortigueira é terra de músicos, non? E o lema que temos na Escola de Música hoxe en día é que Ortigueira é música, porque é verdad. Non, a veces xa sabes que hai lemas que son de marketing, pero neste caso non é ninguna mentira decir que Ortigueira foi unha terra de músicos e que por moitas circunstancias, pois gracias a esta tradición, pois hai moita xente, hoxe en día incluso, que se dedica a música, non? Temos un estudio feito na Escola de Música que con máis de 40 xóvenes que se dedican profesionalmente hoxe en día, o sea, que viven plenamente da música, non como un segundo traballo, que viven plenamente da música, e temos tamén unha docena de rapaces que están estudiando en conservatorios medios e superiores. Entón, é unha fonte de ingresos directa tamén para as familias. Despois, aparte, como ben sabes ti, que fuches un dos precursores do Festival Internacional de Ortigueira, pois ter un evento, non, deste que nos crea, aparte do que a música, non, pois, atrae turismo cultural. Entón, digamos que sí, que para min, a minha forma de ver, a música en Ortigueira é unha inversión e non un gasto, non? Pero quería saber un poquinho máis a época anterior ao festival, toda esta época. Que supoñía para Ortigueira, para a población en xeral, non? E agora vamos falar dos músicos en particular, pois esta fonte tan importante de ingresos, que como ben dixeches, con 1102 actuacións nesos 10 anos, pois supoña seguramente pois unha fonte de ingresos pois nunha época pois que había carencias, non? Entonces, fálanos un pouquiño, Javier. Non cabe dúbida, non, que ser músico era unha oportunidade de gañar uns cartos que era moi difícil conseguiros por outros medios, non? Así que sirva de exemplo e creo que é extrapolable para todos os músicos, non? Me contaba José Durán Pepulo que seu pai lle mercou un clarinete buffet por 3.500 pesetas, que era un pastizal, con eses cartos decía que se mercaba un lugar. Cando Pepulo tocaba con Andrés, daquela un baile podía gañar sobre 35 pesetas, que era máis ou menos o que gañaba unha persona traballando toda a semana no campo. O sea, que parece que a inversión, ao marxen do ben cultural que supuña, era rendible, non? Logo, sin esquecer que moitos dos músicos se profesionalizaron e fixeron da música pois, a súa vida, evidentemente. A música en Ortigueira, desde o punto de vista económico, tuvo un interés enorme, porque hai que pensar que houve moitas bandas de música, non solamente as que coñecemos, como Garrote, Rebollar, Lira, sino que tamén houve algunha máis, como a banda de Penavide, a banda outra banda en Senra, que tuvo unha corta duración, en fin, la Armonía, chamaba la Armonía, en fin, que todo este contexto musical foi unha fonte de ingresos enorme na Bisbarra. Está claro, sobre todo na posguerra, supoño, non? Que o que ti dicías, que nun día de ir tocar, pois que era como un traballo no campo dunha semana, entón supoño que animaría, non? A moita xente pois, a dedicarse ás bandas ou ás orquestras, non? Evidentemente, porque o seminario de Caldo Rego non paraba e o de Mera tampouco, e como ese, pois, os discípulos que tiñan os outros músicos e directores das outras bandas, non? A cantidad de músicos que hai en Ortigueira, bueno, ahora, lamentablemente, desapareceron moitos, pero daquela época, calquera paisano que pudieras ver sachando no campo, sabía tanta música como máis, non? Era unha afición enorme a que había, e logo había moitísima afición social ás bandas, non? Era un espectáculo cando se xuntaban pois todas as bandas, atraían moitísimo público ás actuacións, e claro, todo eso é un desenvolvemento económico para a zona importante, sí, non cabe menor dúbida.
hoxe en día os rapaces e rapazas, bueno, queren ser deportistas, futbolistas, digamos, non? Entón, polo que vexo naquela época, pois querían tocar na banda que era máis rentable. Mira, hai unha parte que na historia, bueno, no libro, non? Tamén na parte na historia menos coñecida son as causas, non? De por que desaparece nos anos 60 esta tradición, non? Entonces, que digamos a parte máis oscura, non? Despois de toda esta época de gloria, de ouro, non? Da chamada etapa de ouro da música en Ortigueira, cales crees que son as razóns, porque seguro que non hai unha soa, para que desaparecera toda esta tradición? A emigración, desde logo, foi determinante, non? A situación social, económica do país era mala e a emigración era unha vía de escape, non? E iso afectou a todos, a músicos e non músicos, non? E logo tamén, a partir dos anos 50, quizás tamén xa, bueno, quizás non, algo antes tamén xa empezaron a cambiar os gustos musicales, non? E as condicións de festas tamén e se poñía é moito máis rendible contratar unha agrupación pequena que unha banda, non? E non é que as bandas intentaran adaptarse ás novas circunstancias. En concreto, por exemplo, a banda Garrote e as outras bandas igual, pois dispuñan dunha banda orquesta jazz, o seu cantante, con Carducho, lembro a Carducho cantando a banda, con esta banda orquesta. Pero meu pai, por exemplo, era un home músico feito por e para a música das bandas, non? E ademais tamén era un home pouco receptivo aos cambios e esa razón, entre outras, realmente, por exemplo, que os mellores músicos da banda se marchan para formar a Orquesta Garrote Casás, tamén para formar a Orquesta Venecia, e aínda que Caldo Rego aportaba músicos, entra un pouco, perde intensidade a banda, perde, bueno, pois ese interés que meu pai tiña e desaparece, non? Pero non era un movimento dos anos 50, xa anteriormente, por exemplo, un dos grandes músicos que tuvo a bisbarra, Pepe Cova, un clarinete excepcional, probablemente, bueno, se conta o mellor de Galicia en aquela época e probablemente un dos mellores de España, pois funda a Orquesta Luna, non? Que era unha orquesta que tocaba polas festas, non? Pepe Cova acaba sendo subdirector da Banda Municipal da Coruña e catedrático do Conservatorio Superior de Coruña, é dicir, que estamos falando de músicos de un altísimo nivel, non? Pero, bueno, creo que as causas fundamentales son esas, non? O cambio de gusto musical das xentes, o abaratamento que suña cortar unha orquesta e un factor determinante tamén é a inmigración, non? Bueno, pois seguro que con toda esta información a xente xa se está preguntando onde conseguir o libro, porque seguro que, aparte de que seguramente por fotografías aparecen familiares de casi todo o pobo. Entonces, o libro, a nivel documental, é a historia viva dun pobo. Javier Jurado, onde podemos conseguir o libro? Para toda esta xente que está ahora preguntándose, pois, onde pode ler? Bueno, pois o primeiro, o que é a web da editorial, dosacordes.es/tienda, se pode mercar e enviámolo a casa sin ter que salir dela para nada. Ademais, nestes tempos en que estamos cuidándonos tanto, non hai problema facer a compra con total garantía por internet. Pero o libro está nas librerías, nas tendas de música, e podes adquirir perfectamente no quiosco onde mercamos a prensa. Ten moitísima difusión en Ortigueira, entón non habería problema, aínda que para nós o mellor é que o merquen na propia tenda de Dos Acordes. Pois imos a compartir aquí na descripción do vídeo en YouTube, aquí abaixo, compartiremos pois, o enlace, tamén animamos a xente pois eso, a que investigue, que lea sobre a historia viva de Ortigueira e tamén que se suscriba a nosa canle de YouTube, porque así podemos seguir facendo programas como este. Bueno, pois compartimos logo o enlace para que a xente pois, que poida mercar o libro. Bueno, todo o mundo tamén se pregunta, pois, olles, como sonaría a banda Garrote, como sería a música. Entón, Xavier Garrote, gustaríame que nos despedíramos pois, con unha música da banda. Que podemos escoitar?
Pois mira, podemos ímolo facer con un pasodobre composto por Andrés, dedicado a unha empresa de bebidas, J.R. Medina, que suministraba a seu irmán, que leva por título Para vinos J.R. Medina. Está interpretada por un grupo de rapazas e rapaces baixo a dirección de José Luis Loureiro, que se fixo para a grabación dun disco que acompaña o libro Tanto encanto reunido. Bueno, pois a ambos moitas grazas. Xavier Garrote, é un inmenso placer, alégrome moitísimo de que levaras a cabo o libro, porque as cousas hai que facelas. Entón, se non o fai alguén que teña conexión directa tanto co dos músicos ou de toda esta información, toda esta información, datos, fotos, o verase perdido. Entonces, é un legado que deixas para as futuras generacións. Entón, desde a Escola de Música, moitísimas grazas pois, por conservar o noso patrimonio. E tamén é moi importante o papel editorial, neste caso dos acordes, que teño tamén pois, unha relación especial con Javier Jurado. Tamén moitas grazas por todo o que faz pola cultura galega, porque invertir neste tipo de publicacións pois non é fácil, non? Porque isto non é unha novela que se venda e non é un premio Planeta, no sentido que de marketing e tal, é unha cousa pois moi local, pero inda que sexa a historia viva de Ortigueira, pois ten moitos datos importantes para a musicoloxía galega. Entonces, a ambos moitas grazas e deixamos vos ca boa música da familia Garrote.